Faltáballe unha parte e non era feliz. Por iso decidiu saír na procura da parte que lle faltaba. Mentres rodaba e rodaba, esta canción cantaba: Estou buscando a parte que me falta, busco o que me falta, tralará, tralará, busco a parte que me falta. A veces abrasábase baixo o sol. Pero despois a chuvia refrescábao. Outras veces conxelábase baixo a neve, aínda que despois o sol saía de novo para darlle calor. Como lle faltaba unha parte, non podía rodar moi rápido, polo que a veces detíñase a charlar cun verme ou lir unha flor. A veces adiantaba un escarabello e outras veces o escarabello adiantábao a el. Pero isto é o que máis lle gustaba. Non sei se vedes unha bolboreta pousada nela. E así seguiu, sucando mares. Busco a parte que me falta por terra e por mar. Busco a parte que me falta. Atravesou selvas e pantanos. Subiu montañas e baixou montañas. Ata que un día, oh, maravilla! Xa topei a parte que me faltaba. Xa topei a parte que me faltaba. Xa atopei a parte que me faltaba, tralará, tralará. Xa atopei a parte que me faltaba. Eu non son a parte que che falta. Eu non son parte de ninguén, son a miña propia parte. E ademais, se fose parte de alguén, coido que non o sería de ti. Oh, dixo el con tristeza, sinto terte molestado. E despois seguiu, rodando e rodando. Atopou outra parte, pero esta era demasiado pequena. E estoutra demasiado grande. Esta demasiado pequena. E esta outra demasiado cadrada. Unha vez pareceulle que atopara a parte perfecta, pero non a amarrou coa forza suficiente. E perdeuna. Noutra ocasión apertouna demasiado e rompeuse. Seguiu rodando e rodando. Tivo aventuras. Caeu en depresións. E chocou contra muros de pedra. De pronto, un día atopou unha parte que parecía ser a adecuada. Ola, díxolle. Ola, dixo a parte. Es unha parte de alguén? Non que eu saiba. Entendo, quizais querer ser a túa propia parte. Podo ser de outro e ao mesmo tempo seguir sendo a miña. Tal vez non queiras ser a miña, tal vez si. Tal vez Non encaixemos ben. Ben. E se probamos? Oh, maravilla! Encaixaban, encaixaban perfectamente. Por fin, por fin. E entón rodou e rodou, e como agora estaba completo, rodou cada vez máis rápido que nunca antes rodara. Tan rápido que xa non podía deterse a falar cun verme, nin a oliscar unha flor. E demasiado rápido para que sobre el se pousaran as bolboretas. Pero agora podería cantar a súa canción finalmente. Podería cantar: Xa topei faltao, xa topei pa. Oh, non, agora que estaba completo non podía cantar. Xa está, pensou. Así que, así é isto. Entón, detívose, parou de rodar, deixou a parte con sumo cuidado e foise rodando moi amodiño. E a medida que ía rodando suavemente comezou de novo a cantar. Estou buscando a parte que me falta, busco a parte que me falta, tralara, tralara. Estou buscando a parte que me falta. Este é o autor, este é o libro do que o sacamos. Este. Nada, paréceme que un conto recolle moi ben, pódese ler aí a vida dunha organización, pódese ver a vida dun, moitas grazas por todo e que sigamos tendo saúde.